Pontevedra acollerá este sábado unha nova edición do Saltar na Rúa, o programa que ten como obxectivo achegar o atletismo a toda a veciñanza. Nesta ocasión, o evento levarase a cabo na renovada Ponte do Burgo. Neste caso, para a ledicia do Concello, e miña particularmente, e da Concellería de Desenvolvemento Sostible, pois ten como escenario a recentemente renovada Ponte do Burgo e, polo tanto, o río Lérez, non? Ese espazo natural que desde a Concellería estamos insistentemente querendo poñer en valor, gañar ese entorno non só visualmente, senón para a vida pura e dura da cidade. É unha plaza máis da cidade, pola súa amplitude, que nos vai permitir montar o escenario ali para que os atletas poidan facer a súa actividade deportiva habitual. Consideramos tamén que non se debeu saltar nunca nunha ponte, entón podemos dicir que somos pioneiros nese aspecto tamén. Nesta cuarta edición participarán un total de 18 deportistas. O farán en 3 modalidades: salto de longitude, triplo salto e salto con pértega. En todas as probas extremaranse as medidas de seguridade pola crise da COVID. Temos participantes atletas do noso club, que pensamos que tamén debemos aproveitar para que teñan esa posibilidade de saltar na casa, non? Porque ao fin de contas os atletas que adestran aquí pois tamén teñen esa oportunidade de poder exhibirse diante do público da súa cidade, e a maiores traemos os mellores, os que estaban dispoñibles, mellores especialistas autonómicos, non? O evento arrancará ás 7:30 da tarde e contará coa participación dos mellores saltadores do momento, como David Ferrer, Raúl Cortizo, Alfonso Palomanes ou Beatriz Viteri.